En Artistas de Reserva contanse as historias de 4 personaxes principais, cada un asociado a unha cor. Por iso en Cores queríamos que cada un dos números musicais estivese relacionado con cada unha desas historias, que a súa vez son moi diferentes. Cores 1 é sobre a vía narrativa criminal da serie. O número está protagonizado polos personaxes de Paula Gavilán, Jorge Corrás e Víctor Tarela, que ademais de interpretar a Eric, o protagonista asociado á cor verde, é o compositor de todas as cancións. Tiña claro que o Retrouso iba a ser unha melodía máis ben etérea, non estable, non tan estable, porque quería que o clima fose cara ao final do tema, non? Se eu quero quedar, cal vai ser o prezo que hai que pagar? Deixar atrás todo polo que loitei, todo polo que sufrí. Bueno, a min como guitarrista, aínda que neste momento estea un pouco distanciado do instrumento, pois é imposible pensar nunha canción sen partir dun riff de guitarra, non? dunha idea primixenia na guitarra. Entón, bueno, houve que darlle varias voltas porque non atopábamos aí o riff que fose o axitado para a canción, pero ao final rematou quedando pois, o que se escoita no tema, non? Pois a letra, en certo sentido, naceu prácticamente soa, non? A canción fala da trama do capítulo que eu protagonizo, entón, pois, ao tela tan interiorizada, digamos que non houbo moito que apretar na cabeza, non? Sí que é certo que, por exemplo, na parte de rap que canta o compañeiro Jorge, non? Que fai de Alex na serie, esa parte a nivel letra foi un pouco máis un desafío, porque eu non estou tan afeito a escribir letras de rap, entón, bueno, pois tocamos un pouco temas sociais e temáticas habituais no hip hop, non? Que dentro outro linguaxe como é o do rock, pois non é tan sinxelo, non é tan habitual. E logo, bueno, o tratamento das voces gustoume moito porque aparte das propias melodías con letra da voz, empregamos o recurso do coro, que neste caso, o coro, bueno, é a miña voz varias veces, pero o coro ten o papel da Santa Compaña, que no show de Ares pois aparecen caracterizados dunha forma moi visual e auditivamente se recoñece ben, non? Hai unha parte, un interludio que emprega os susurros como recurso auditivo, que penso que esas partes quedan bastante interesantes e lle dan bastante contexto ao que tanto a letra como o tema en sí mesmo. En canto a posta en escena, decidimos apostar por algo que fose vistoso para a xente que acudiu a ver o show en directo. Decidimos apostar por algo que fora cara fantástico. Non quero facer spoilers da serie, pero digamos que nela a Santa Compaña ten certa importancia. Por iso, para este número musical, decidimos que os personaxes estarían a facer unha descarga de droga. E cando chegaron á praia, apareceríanselle a procesión dos mortos.
Isto para advertirlles que, se seguen movéndose nese mundo criminal, non tardarán en unirse a eles. En la intro, vosotros estáis cargando algo, miráis un segundo hacia la izquierda, os hacéis un poco de caca y soltáis todo. Increíble, ¿eh? Estáis como súper chiquitos, ¿eh? Es súper mágico. Vale, probamos y vais a pasar lo mismo. Ahora no es tan fácil, ¿eh? Ahora no es tan fácil. Tío, me duelen los músculos de la cara. ¡Wow! Ninguna cede terreno, es increíble. ¡Ella nunca dejó de creer! Voy a llorar, te lo juro. Ahora puedo hacer el equilibrio de coger un pelín de la nariz. Como lo hagas te mato, te lo juro. Vale, claro. Vale. Ahora con música ya... Yeah, damn. Xa toca pedir perdón. Veñen por nós, chegará a miña redención. Salir sen deixar feridos nesta contradición. Ainda non me chegou a hora de ir na profesión. Se eu quero quedar, cal vai ser o prezo que hai que pagar. Cousas que escapan ao meu control, que reforzan as voces do meu interior. Perderme quizás sea opción, pechar os ollos e acabar coa miña dor. Igual era un momento de portarse como un home, falando as miñas costas, iso que fan ten nome. Eles morren pola boca na súa mesa cantos comen. Crees que tomas decisións cando na vida chas impoñen. Mirando por outro lado como na franxa de Gaza. Tengo uns co clientes e xa quen che quera dar caza. Para manter os caladiños unha comisión lles basta. Os puteros os que botas o reparto lles na casa. Se eu quero quedar, cal vai ser